Que tal, moi boas noites? Pois aquí continuamos neste Venres Santo percorrendo a xeografía das Rías Baixas, escoitando os candidatos e candidatas da nosa contorna. Hoxe marchamos ata o Concello de Caldas, recibimos aquí no Plato das Novas a Juan Manuel Rei, e alcalde daquela localidade, candidato á reelección polo Partido Socialista. Que tal, moi boa noite? Hola, boa noite. Benvido a Canal Rías Baixas. Bueno, vostede é alcalde de Caldas dende o ano 2006, esta é a quinta vez que se presenta. Como afronta esta cita coas urnas? Pois que a mesma ilusión que a primeira vez, coa conciencia tranquila polo traballo realizado. Eu estou certo de haber desenvolvido unha etapa, un último mandato pois que tal vez sea o mellor da historia do povo, porque non é verdade que todo isto non é medible. A actividade política é tan medible pois como a deportiva ou a económica. Un partido de fútbol determina os goles, unha carreira de atletismo os tempos. E eu creo que a actividade política, pois o número de xestións e a inversión conquerida para o povo. E en ese sentido, decir que é récord e que ademais deixamos xa organizada a seguinte legislatura para que de novo volva a ser récord. Bueno, en varias ocasións nos últimos tempos vostede mesmo deixaba entrever que non se volvería a presentar, incluso había quen xa o daba por feito de que vostede non optaría a manterse como candidato do Partido Socialista. Por que decidiu finalmente continuar nesta primeira liña? Vamos a ver, é certo que eu entendía que, dado o nivel de desenvolvemento da legislatura, o que habíamos comentado anteriormente, as miñas grandes promesas estaban conqueridas, non? Vamos a falar, por exemplo, do anuncio de onte da variante, que sabía que se iba a dar, tiñamos moi bons aspectos, pero está tamén conseguido a ampliación do instituto, a Vía Verde, o novo Escola de Música, 3 millóns de euros aproximadamente invertidos en saneamentos e un longo etcétera que seguramente iremos debullando ao longo da noite. E, bueno, puxeme aí cousa de un ano e medio en contacto co secretario xeral e ca executiva, no sentido de que a min parecíame que era un bon momento para a renovación, non? Isto non hai ninguén eterno. Bueno, eles fixaronme ver que sí, que a renovación era necesaria, pero que era bo que se dirixira alguén con experiencia. E eu entendín así, eu son parte deles que antes digo. Eu entendín os razonamentos que me deron, e a min para liarme en política en realidade fai falta moi pouco, non? Gústame esta actividade e estou por seguir peleando, non? Teño que decir tamén que tamén desde a Executiva Provincial e desde a Nacional Galega había tido fortes, non digo que presións, porque por edade non son presionables, vamos, pero sí que forte interés e fortes ánimos para conquerirlo. E finalmente o que sí terminou por decidirme de presentarme foi a visita sistemática e continuada de unha ringleira grande de veciños, pedíndomo, e como digo eu, son fácil de convencer. Tamén quero dicir que isto non é porque o Partido Popular fixo na legislatura pasada, fixo moito fincapé en que eu non iba a votar a legislatura e que era unha cuestión de tempo e tal. Bueno, de ninguna maneira, eu presento-me para dirixir o proxecto e todo o tempo que estime eu. O meu final político só hai dous grupos de personas, un grupo de personas e unha individualidade que pode determinar, ou os veciños ou un tipo que se chama Juan Manuel Rei, ninguén máis. Logo de que me acaba de dicir, sentese arroupado pola dirección galega do Partido Socialista, pola dirección provincial? E sobre todo pola local. Quero dicir que sí, que é verdad, que teño moi bons contactos, tanto ca provincial como ca nacional galega, moi bons, sin duda máis, non só no ideolóxico, sino en términos de amizade, pero Caldas ten un Partido Socialista democrático e a condición dun candidato de Caldas é que o elixen en Caldas e non hai outra, non? E o certo, bueno, foi por unanimidade e ademais con un amplio consenso en todo. Esa opción de presentarse, de chegado caso conseguir continuar na alcaldía e de a medio mandato cederlle o testemunho a un compañeiro ou compañera do Partido Socialista, está en riba da mesa a día de hoxe, ten entre os seus plans, non o descarta? Non,
descartable non é nada porque a bioloxía é o que é, pero neste momento está descartado. Eu preséntome para ser alcalde, se os veciños así o queren, todo o tempo. Non hai ningún condicionante por parte de ninguén, e ademais a min supondríame un problema ético importante, porque sería como mentir aos veciños. E non vou consentir, xa pasou outra vez, que o Partido Popular faga a bandeira deste tema, porque o viñeron anunciando durante moito tempo e estou aquí. Bueno, falan vostedes dun equipo que van concorrer ás eleccións do 28 de maio, dun equipo que conxuga experiencia con renovación. Por onde pasa esa renovación do Partido Socialista en Caldas? Bueno, pasa por unha ringleira de xóvenes moi preparados. Eu síntome moi arroupado por todos os xóvenes e todas as persoas, en realidad, de certa idade, só somos dous, os demais son xente moi xoven e, ademais, moi preparada. É dicir, en Caldas todos conocemos os currículums de cada quen e, sin duda, os currículums dos compañeros e compañeiros son inmellorables, non? Temos dúas concelleiras agora mesmo no goberno, Inés Fuentes e María López, que anunciaron hai xa un par de meses a súa decisión de que non van ir nas listas do Partido Socialista. Pregunto, detrás desa decisión houbo algún choque, algún desencontro entre o resto do equipo, entre o alcalde e esas dúas concelleiras para que acabasen tomando esta decisión? O alcalde é amigo personal desas dúas concelleiras. Digo xe máis, ao salir de aquí, como xogo con elas o Euromillón, vou parar no primeiro posto e recollerei o Euromillón que levamos xogando 10 anos e hoxe toca me pagalo a min, e se iso che aclara a pregunta, pois, ben, o único que lamento é que non nos haya tocado. Hai boa sintonía, entón, polo tanto, cales son os motivos, entón? Porque cando anunciaron a súa marcha, así que, entre outras cousas, dicía que votaban en falta máis mulleres gobernando e tamén na corporación dentro de Caldas. Non sei se iban por aí as cousas. Vamos a ver, todo ten un tempo, non? As dúas me acompañan de todo o tempo, e xa con anterioridade facían traballos que, sin ser concelleiras, estaban moi implicadas. As vidas privadas e as vidas personales eu non estou para analizalas, pero elas saben que gozan do meu respeto, do meu cariño, e que pola idade que teñen, probablemente tras un descanso volvan a ser parte integrante do partido. Agora falamos de asuntos de actualidade en Caldas. A última pregunta sobre política, porque dende que hai democracia en Caldas sempre gobernou o Partido Socialista. En as últimas citas electorais, bueno, pois mantense máis ou menos estable con 6 concelleiros, como nestes momentos. Confía cando menos en manter eses 6 concelleiros, en polo menos non retroceder? Nos salimos a ganar, logo veremos o que pasa. Nosos partidos salimos a ganar. Certo que esta vez última tuvemos 6, pero na anterior 7, e tuvemos maioría absoluta, e estuvemos sempre aí. Eu creo que as cousas están aí. Se fora por a xestión, non me cabe ninguna dúda que volveríamos a estar na maioría absoluta. Non sei se só se vai valorar eso ou outras cousas, pero aspiramos a ganar. Bueno, pois se parece falamos agora de asuntos de actualidade, porque esta mesma semana tiñamos aí un anuncio que xa contamos aquí nas novas en Canal Rías Baixas, ese compromiso millonario, multimillonario, podemos dicir, do Goberno Central de investir 54 millóns de euros para a construción dunha variante en Caldas, polo problema que hai co tráfico e coa mobilidade nesta localidade. Que suporía para o centro da vila conseguir por fin esta infraestructura? Bueno, eu creo que suporía un antes e un despois. Hai momentos do día, sobre todo en tempo de verán, que a circulación, a mobilidade é moi limitada, non? Entonces, ese tema é unha prioridade absoluta en este momento, que vemos que se pode desatascar a través desta xestión. É unha xestión, ademais, que se iniciou hai un ano, unha visita ao Ministerio, por iso decía antes que tiña a práctica seguridade de que se iba a dar, e así foi, pero é que ademais vai ter un efecto añadido moi importante, moi bo, porque eso vai nos permitir poñer en valor e legalizar, entre aspas, todo o polígono das Vigas de Almorzar, porque en ese momento todo ese tramo que nos conocemos como a carretera de Villa García,
a prolongación desde Juan Fuentes hasta a rotonda da autopista, pasaría a ser de titularidade local, co cual sería todo, resumiríase toda a actividade con licencias desde o propio Concello. Bueno, estas cousas sempre levan o seu tempo, os seus trámites, hai que ir preparando moi pouquiño a pouco, pero claro, xusto anúnciase a escasas semanas de que se produzan as eleccións municipais. Non sei se xa se dixo dentro dos grupos da oposición, pero parece cando menos unha gran promesa electoral. Bueno, é lógico que se pense, o tempo é o que é, pero sería peor o 29 de maio que hoxe. Douse hoxe, debería haberse dado aí un ano. Bueno, pois tal vez sí, pero dase hoxe, benvido sea, e o feito é que desbloqueamos unha infraestructura importante. Ao final, as obras está ben que se fagan pronto, pero sobre todo está ben que se fagan ben. E aí vai haber un estudio no que todo o mundo, toda a ciudadanía e todos os grupos participantes na corporación van ter voz e voto. Eu quero, e xa o teño manifestado en máis ocasións, quero que se acade o consenso máximo, porque esta infraestructura vai nos perdurar a nós. E, polo tanto, ten que quedar todo o ben que sea posible, dentro de que se é axiña, pois mellor. Bueno, e ata que chegue esa variante, que medidas se foron tomando ou se prevén tomar nos vindeiros anos para que, bueno, pois todos os problemas que xera o paso dos vehículos pesados polo centro da localidade pois se vai reducindo? Sí, vamos a ver, a Policía Local está facendo estudios e bueno, prevé algunha medida, está estudiando, non temos aínda a finalización dese estudio, pero, bueno, parece que ao mellor darlle prioridade a 640 sobre a 550 sería unha delas, reducir en algún tramo, retirar de algún tramo algún aparcamento que pode limitar pois a mobilidade, e temos un paquete de medidas que verá a luz pois nos primeiros días da próxima legislatura, a que corresponde. Bueno, agora que falaba da N640, cando estivo por aquí o candidato do BNG aquí nas entrevistas das Novas, comentaba que a súa formación instara a Fomento, a través dunha emenda, a actuar precisamente nesa estrada no treito da rúa José Salgado, onde hai distintos centros escolares, pero o Partido Socialista votou en contra desa emenda. Por que votou en contra? No, vamos a ver, o Partido Socialista, máis alá do debate político, que eu non entro en debatir coa boa vontade do Bloque Nacionalista Galego e de que efectivamente é unha zona sensible, o Partido Socialista está en este momento, probablemente a través do proxecto Ágora, desarrollando un plan de mobilidade integral para toda esa zona. Acabamos de conquerir a cesión gratuita de unha finca que hai ali en ese entorno para retirar todo o aparcamento, e temos tamén a posibilidade de facer un sobreancho de beirarrúas, máis a instalación de uns semáforos. Estamos facendo todo isto coordinadamente coa AMPA e cos profesores do Colexio Alfonso VII. Por lo tanto, bueno, o plantexamento do Bloque Nacionalista é o seu, nós temos este plantexamento que nos parecía máis oportuno e o que defendemos. Bueno, falamos de máis cousas. Caldas precisa solo industrial. Que pasos se deron neste mandato para resolver esta necesidade? Estáse dando o paso máis importante dos últimos anos. Estamos tamén logo poderase tildar, pero é que as cousas viñeron así, e non viñeron así por iniciativa do grupo de goberno, sino basicamente un grupo de empresarios que fixeron o primeiro paso. Estáse a piques de firmar un convenio con Zona Franca, que vai ser antes do 28, para desenvolver o polígono de Carracedo Paradela. Aí hai empresarios con un interés importante no desarrollo, o cual garantizaría pois a ubicación de empresas, e o estudio de viabilidade na semana que ven estaría a nosa disposición. O contacto con Zona Franca está establecido, os empresarios estuveron nesa conversa, saíron satisfeitos e o pulo está tomado. Tamén, xa no mes de xaneiro do ano pasado, o concelleiro Xacobo Pérez e eu estuvemos no Ministerio co ánimo de desbloquear todo o polígono das Veigas de Almorzar, e Antonte, que estuvo tamén o director xeral de carreteras en Vilagarcía, me concedeu media horiña ou algo máis de audiencia,
e temos ultimado o PEI, o Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións, para esa zona que ten, o semella, que vai a ter a aprobación definitiva, o cual resolvería todo o problema das veigas da Morzal. Un dos proxectos estrela deste mandato do goberno local en Caldas será impulsar unha promoción de vivenda pública en algún edificio do centro urbano. Ese proxecto como vaise materializar no mandato vindeiro? Vaise materializar. Estamos en este momento estudiando dúas opcións, non temos clara ainda cal, e o retraso débese a moitas razóns. Entre outras, o COVID frenou algunha xestión que temos moi avanzada. Outro asunto pendente en Caldas é o Centro de Saúde. Di a Xunta que continúa agardando por unha parcela urbanísticamente viable porque Sanidade lle reclamaba o Concello modificacións nas previsións de accesos e aparcadoiros na proposta que lle trasladaba o Concello a Sanidade. O Centro de Saúde parece que quedou encallado por culpa desa parcela, de que non é, segundo a Xunta, a parcela axeitada. Non van por aí os tiros. Ademais, se aprobou no pleno de xaneiro, hai 3 meses, ou xaneiro 12, pero non lembraría, e por unanimidade de todos os grupos, con todos os informes favorables a remisión do terreno da Escola Taller, que chamamos da Escola Taller, vamos, na Escola de Música, e estamos á espera de que nos chamen para firmar o convenio. Todos os predicamentos previos que nos habían pedido agás o aparcamento, e estamos para discutilo, e o aparcamento non impide que fagan anteproxectos e que avancen ou que firmemos o convenio, e estaremos, insisto, para discutilo. Todos os demais nós témolos en marcha. A nós pideusenos un paso peatonalizado desde o pobo, e en este momento, hoxe, o que é o Camiño Real está en obras para que quede totalmente axiña listo para o acceso peonil desde aí. Pedíannos tamén no que é a travesía da Doña Urraca unha certa posibilidade para movimento de ambulancias e todo isto. Está firmado un convenio coa Diputación que empezará en breve e con unha asignación orzamentaria de algo máis de 500.000 euros que está para xa. E un apunte peonil que temos feitas as consultas en patrimonio para que logo, por non gastar nun proxecto que logo o patrimonio diga que non é o axeitado, fixemos unhas consultas previas de que modelo querían, nos remiten a un concreto, fixemos as xestións con aguas para saber como querían esa ponte e din que sin ningún apoio sobre o cauce así se vai a facer, e está en marcha a contratación dese proxecto pois con certa brevedade, non? Por tanto, nós vamos a ter resoltos as peticións da Xunta moito antes, pero moitísimo antes do que eles teñan o centro construído. Claro, nas últimas publicacións que facía a Xunta sobre a cuestión do Centro de Saúde de Caldas, claro, dicía que estas carencias que lle pedía o Concello que resolvese, como era o tema dos accesos e do aparcadoiro, facían que o Centro de Saúde de Caldas, que era, digamos, de prioridade nivel 1, quedase relegado por diante de outros centros onde xa se asinaron os convenios entre o Concello e a Xunta, como pode ser aquí o caso de Barro ou de Meis. A min pareceme que tamén encaixa na pregunta que me formulabas antes, e non ten tintes electoralistas esa contestación da Consellería. Eu creo que sí. Todo eso a min non me chamaron para nada, e, bueno, que vayan, parece moi difícil que non me hayan remitido a consultas e a ver como e de que maneira firmamos o convenio, porque, aínda que a eles les parece que non, o representante legal do povo en este momento son eu. E os retrasos veñen debidos ao rechazo de tantas e tantas fincas que os veciños terán en conta en breve, non? Rechazouse, pois, esa que acaban de cedernos ahora gratuitamente para o aparcadoiro do Alfonso VII, rechazouse outra en frente á iglesia de Santa María que os propietarios cedían gratuitamente con unhas pequenas cargas, rechazouse outra durante 7 anos, tuvéronos sin contestar a parcela da Tafona, en fin, e todo isto documentado, non? Que agora xa levan aí 3 meses cos papeles e que non contesten, e que todas as institucións hayan remitido informes favorables
pois parece que igual encaixa máis no feito que comentábamos do electoralismo. Eu creo que a eles lles gustaría que a firma do convenio fora por outra persona, pero eso será, en todo caso, así será despois do 28. Ahora que falamos de sanidade, o goberno local tomaba hai uns meses unha medida, ademais, moi mediática, que tivo un gran impacto, direi, nos medios de comunicación. Tamén o contamos aquí en Canal Rías Baixas, como era pois paliar a falta de médicos no Concello de Caldas, sufragando os gastos sanitarios aos veciños da localidade que non teñan os recursos suficientes, que non poidan ser atendidos no PAC que hai no Concello de Caldas, máis alá do impacto mediático que tivo esta medida, que, bueno, pois serviu para poñer en riba da mesa a falta de médicos neste servizo. Resultou útil a medida que se propoñía dende o Concello? Sí, non foi de un uso mayoritario, pero non foi porque non se demandou. Nós estábamos na obriga de ofrecer iso. Quero dicir, de todos modos, aproveitando a pregunta, e para conocemento da veciñanza, que por un lado vai o centro e por outro lado vai a atención médica. O centro vai con lentitude, por lo que acabo de explicar, a atención médica é un desastre polo que xa iremos explicando, pero basicamente porque non había médicos, e que foi unha auténtica vergoña. Bueno, entón, poucos veciños recorreron a esta fórmula. Non é excesivo, ahora mesmo non era un dato dos que traía preparados, non se pode contestar. Bueno, pois parece que seguimos falando de outros asuntos, xa meténdonos nas cuestións do turismo, por exemplo, tamén cunha importancia grande no Concello de Caldas, máis aínda atravesando o Camiño de Santiago a localidade. Criticaban vostedes, dende o Partido Socialista, hai uns cantos días, a falta de mantemento que hai no treito do Camiño de Santiago, o seu paso por Caldas, unha competencia da Xunta. Entón, que lle parece o trato que está recibindo Caldas por parte da Xunta, bueno, neste caso, e se lle parece tamén a nivel xeral? Vamos a ver, a situación do Camiño como está non é necesario que explique eu, eso é visible, e ademais agradezco moito que comentes que é competencia da Xunta, porque se sabe. De feito, hai na parroquia de Arcos hai un tramo importante co que temos conquerido un proxecto de desenvolvemento importante que o faremos contra o final do ano para non lesionar os intereses dos veciños que ali teñen negocio e, sobre todo, dos peregrinos, non? Que vai supoñer un problema no seu paso. E ahora mesmo a entidade local menor de Arcos, pois con un agasallo, con unha pedrea que tocou na lotería esta última da Xunta, vai facer obras sin ningún valor, sin ninguna estrategia na parroquia e, bueno, pois parece que a dedo, pero nin acomete esa reparación, que sería importante, nin se mete na resolución de ningún saneamento, nin nada de nada, só echan monadas, e iso pois é un tema que está xestionado directamente pola Xunta. É verdade que pois no tema médico non me sinto ben tratado, nin no médico en cuanto ao centro, nin no médico en cuanto ao novo centro, pero teño que dicir que en outros aspectos pois a relación institucional foi correcta. Por exemplo, teño que reconocer, é certo que con moi boas memorias, pero tuvemos 3 escolas ao Obradoiro, non? E iso é xestión, pero o que é do César é do César e o que non. En términos xerais, bueno, a relación é manifestamente mellorable, como todo o mundo o sabe, non? Agora que falábamos de turismo, que ten, bueno, na economía local unha parte moi importante, preguntarlle por outras partes da economía local. Xa falábamos antes de solo industrial, agora de turismo. Por exemplo, en canto ao apoio ao comercio local, ademais Caldas, que para moitos concellos da contorna é unha referencia a hora de facer compras, por exemplo. Que fixo o Concello nestes anos, ademais tendo en conta que tivemos polo medio a pandemia, que fixo o goberno local para apoiar e incentivar o comercio local? Vamos a ver, hai partidas específicas no orzamento de apoio. Teño que decir que nos reunimos, eu creo que máis de unha vez ao mes, para, sobre todo con hosteleiros e comerciantes, pero sobre todo con hosteleiros, para ir paliando temas da crise, non? Reducíronse ou anuláronse as tasas de terraza, reducíronse outras tasas. Por certo, quero decir que levo 12 anos sin tocar os impostos. 3 legislaturas consecutivas nas que están conseladas tasas e impostos.
tamén, e en este caso, pois así se fixo, tomamos a decisión de fomentar eventos culturales nas distintas rúas e plazas para mobilizar comercio e para mobilizar hostelería e na promoción de eventos culturales de todo tipo. As festas patronales son un referente e efectivamente pois tamén contribuyen a ese dinamismo. Vamos comentando que o turismo é moi importante. Dá má sensación de que hoxe, se non estamos no cheo, vamos a estar no cheo. Este venres e o xoves e o mércores estaremos, polo que me decían os compañeiros, os amigos e os que teñen albergues, que son moitos, que estaban, que a sonrisa que tiñan na cara xa sabía como estaba a situación. E aí eu quero dicir que esta aposta foi moi decidida por parte do grupo de goberno, porque no seu día fomos os únicos que non optamos por un albergue municipal. No albergue municipal houbera lastrado moitísimas destas iniciativas e hoxe temos que dicir que estamos falando de 1540 camas oficiais en Caldas e que hai días que estamos ao 100%, non? Entonces, ese mérito existe. Tamén finalmente, en turismo, van ver a luz as pozas. Podo anunciar hoxe que a obra civil está rematada e que se están acometendo probas inicialmente con agua fría, que como indica a empresa e os técnicos están dando ben. A agua termal xa chega ao centro e eu creo que nos próximos 15 ou 20 días terémolo funcionable. Evidentemente non o vamos a inaugurar porque non é posible legalmente e nós vamos a cumplir a lei escrupulosamente, pero anuncio isto, ao mesmo tempo que agradezco. Estes días, onte, en concreto, estaba o Bloque Nacionalista Galego repartindo un cartaz das súas políticas e decía o candidato que o primeiro ano que iba a desenvolver as pozas. Eu agradezcolle que finalmente se veña ao lado bo, porque non tuvo sempre ese plantexamento, e eu agradezcolle que, bueno, non vai ser necesario porque o terá desarrollado. Se lle toca abrilas, vai estar a terlas abertas e poderá optar polo camiño que queira, pero abertas van a estar. E eu agradezco ese posicionamento. Esperemos que tamén o Partido Popular sexa quen, ainda que despois das pestes que votou, eu creo que non sei se será quen de animarse nese sentido. Tamén, nese cartaz, decía o Bloque que querían facer na finca de Segade, na finca de Fenosa, que a nos querían facer un megaproxecto. Pareceme estupendo, e máis confrontaremos proxectos, porque todo o mundo ten todo o dereito do mundo a ter proxectos para esa finca, faltaría máis. Ora, teño que decir que é unha finca pública en base a que alguén a comprou, e a que a comprou o interlocutor está aquí. Sobre ese proxecto, na contorna da Fábrica da Luz, quería preguntar precisamente porque é un recurso turístico, pero especialmente un recurso patrimonial e natural. Eu lembro aí xa, non sei se un par de anos, unha rolda de prensa precisamente a que tamén asistiu Canal Rías Baixas, na que vostede presentaba como un proxecto de recuperación integral de toda esa contorna. Dende aquela presentación daquel proxecto ata hoxe, que se fixo sobre todo iso? Está en este momento o terceiro obradoiro traballando aí. É unha finca dunha orografía difícil e é unha finca que ademais vai tragar, entre comillas, todos os cartos que lle queira meter aí, e iso, pois, é así, non? Entonces, ten que ser, obviamente, de largo recorrido, porque tamén hai outras prioridades e que sacar adiante todo ao mesmo tempo. Temos en este momento unha rede de sendeiros estupendos, unha rede de miradores estupendos que poden facer todo un recorrido importante. En tempo de verán todo aquilo dá gusto, é un placer velo, e estamos pendientes de desenvolver tamén máis polo miúdo proxectos moi concretos, non? Para aí e para outra finca que probablemente, aínda que sea en tempo electoral, vai ser concreto, porque vai a ser firmado, que temos todos os predicamentos para que antes do 28 dispoñamos de outra parcela moi importante. Pois se parece, ímolo deixando aquí, Juan Manuel Rey, alcalde de Caldas, candidato do Partido Socialista. Moitas grazas por estar neste Venres Santo aquí en Canal Rías Baixas. A vos.
Pois así rematamos. Esta foi a nosa derradeira entrevista que lles ofrecemos aquí dentro das Novas do Día en Canal Rías Baixas. Dende o mes de novembro tiveron vostedes a oportunidade de ver aquí nas Novas, en concreto 68 entrevistas, que se di rápido, 68 entrevistas con candidatos e con candidatas dos concellos de toda a nosa contorna. E xa saben, a partir do vindeiro mércores aquí en Canal Rías Baixas comezamos Contrastes. O mércores imos arrancar co Contrastes previa, un faladoiro de xornalistas no que imos facer pois unha radiografía do panorama político actual dos concellos que son protagonistas a cotío aquí en Canal Rías Baixas. Tamén faremos as primeiras quinielas de ver que pasa o día das eleccións en cada un destes concellos, e logo o xoves xa da semana que ven arrancamos xa os debates en clave electoral cos candidatos e candidatas. O xoves é a quenda do Contrastes Portas e o venres Contrastes Pontecesur. E xa ven, temos toda a maquinaria en marcha aquí en Canal Rías Baixas coa vista posta nesa cita electoral do 28 de maio. Gocen do que queda da Semana Santa. Adeus.